A maior parte dos mariscadores que iniciaron a campaña en Ribeira tiveron que investir toda a mañá para conseguir os topes. Aqueles que se moveron dun banco a outro entre Coroso, a Insua e o Touro fixéronse non sen esforzo cos 10 kilos de ameixa que establece o tope. Empezamos ás 8, mira que hora é, a verdad que costou. Este ano o marisco non é malo, pero hai moi pouca cantidad. Este é o segundo día e hai que estar casi hasta o final para coller os topes. Casi todo o mundo colle o tope, hai pouca xente que non o colle, pero, claro, a base de moitas horas. Finalmente o esforzo pagou a pena, posto que a cotización está a dar récords históricos, soldando o kilo os 70 euros. O precio é alto, pero é alto para 4 caixas, o resto, o que hai que mirar o precio da parcela, que é o que máis cantidad se vai a vender sempre. Este ano moi ben de precio, é a meixa regular, tirando a mal, pero bo tamaño. E ainda pensamos esta semana, hai que mirar, ainda pode aparecer algo máis por aí. Os precios ben, pero o marisco pouco, vai ser un ano bastante duro. Os altos prezos compensan a escaseza de marisco nunha campaña que se presenta incerta. O marisco cada ano notase que vai a menos, sobre todo na babosa notase moitísimo que vai a menos. Este ano temos un pouco mellor de calidad que estes anos atrás, pero en realidad a cosecha vai a ser moi corta porque non se ve que quede moito marisco. Daqui ao Nadal, cando se experimenta unha maior demanda, as expectativas dos profesionais non son demasiado optimistas. Vai ser difícil porque a ameixa non hai ameixa pequena, que pasaba outros anos que había ameixa pequena que dicías, bueno, pues crece un par de milímetros e pódese coller para Navidades. Este ano non é o caso. Este ano dese tamaño non temos todo o tamaño comercial, polo que se prevé que sea corta porque todo o que ven, todo se pode vender.